Bueno, pois moi boas a todos e todas. Aquí vamos a comezar un proxecto chamado Do the Fucking Rules, coas siglas DTFR, lembrando aquela famosa frase de o noso querido Moncho Fernández, o alquimista de Pontepedriña. E nada, pois aquí vimos a falar de cousas serias, que vai, de cousas serias, tamén de un pouco de show, e demais. E tamén para pasar un momento divertido, os de Pecho 3 que se preparen porque teñen competencia, e que va, eu seguirei escoitando os de Pecho 3. E pouco máis. Aquí podedes ver na miña dereita algúns... Bueno, tamén decir o que o principal, claro, somos un podcast do Obradoiro, pero bueno, tamén falaremos de outros equipos, de outras circunstancias e demais. E tamén incluso poderemos ter en algún momento algún invitado. E nada, agora, bueno, eu que non me presentei, eu son Javier, serei o humilde presentador deste podcast. E a miña dereita, pois podedes ver aí algúns dos nosos tertulianos e tertuliana, que aínda nos falta un, pero chegará nos próximos minutos. E nada, eu pola miña parte passolles, bueno, para que se presenten e demais, por lo tanto, cando que irades, Diego, si queres dicir algo. Nada, benvidos a Do the Fucking Rules e espero que vos divertades. Xián. Sei un pouco máis que añadir, a verdad. Benvidos a todos, espero que vos guste o programa. Bueno, imos dar un pouco de show, pero bueno. Eu igual que todos vos. Benvidos todos a Do the Fucking Rules e vamos a facer un show e un espectáculo bo. Ala, marchou. Bueno, problemas técnicos que me fora, estou equivocado. Primeira vez. Bueno, viuse a intro, non? Sí. Perfecta. Bueno, pois despois que me fun aí, porque, bueno, como é a primeira vez este programa non o manejo moito, sabedes que tal, pero bueno, nada, vamos a empezar xa en serio, logo de ver a introducción. Bueno, primeiro falando, eu diría, antes incluso que non está na escaleta, pero eu vou non meter, o de como vivíchedes o día do ascenso, aquel día de maio, aquel venres, así rapidiño, que lembrades, e despois xa pasamos xa desta temporada. Xa empezamos a falar xa desta temporada, dos obradoiros, dos abonos e de demais historias. Así que, bueno, eu pola miña parte, vivín o día ese tremendo, xa foi un día, unha locura, un día fermoso, de moita tensión, de moitos nervios, pero ao final, bueno, pois resultou que ascendimos, aínda que eu por momentos pensei que non, porque o Guipúzcoa plantou moita cara, pero bueno, ao final a sorte nos sorriu e puidemos ascender. Non sei como lembrades vos. Pois eu un pouco como a ti, penso que foi sorte, porque eu daba todo por perdido, son super pesimista e lembro, vamos, un día maravilloso ademais e fermosísimo. Vivimos o puto descenso que foi horrible, e entonces vivir a sensación foi máxica, que non lo contaría a principios de tempada, non? Que íbamos a estar en acceso directo, vamos, increíble. Pois eu co moitos nervios todo o día e despois un alivio e unha llorera increíble cando ascendimos, recordando os que non están e estamos na CB. Totalmente. Pois eu tamén con moitos nervios, non só ese día, toda a semana, pero bueno, unha vez que chegas ali, ves o ambiente e xa cando entras a sala e ves toda a xente que había, pois home, xa pensas que é un pouco complicado que se escape, aínda que tocou un rival moi duro como era o Guipúzcoa, que podía haber tocado un de tabla baixa, pero bueno, ao final, pois despois a celebrar e aquí estamos. E cal credes que foi, bueno, xa por última vez falando
desa temporada, cal credes que foi o xogador máis importante da temporada pasada? Ou un dos xogadores, non só un, podemos decir algúns máis, bueno, que foi chave, aínda que foron todos importantes, obviamente, pero algúns destacaron máis. Eu, personalmente, quedaríame con Barcelo e con Quintela. Sergi Quintela, tivo partidos bons e partidos malos, pero foi un capitán tremendo. Totalmente. Eu quédome cos últimos partidos de Brito. O partido de Coruña é unha oda ao baloncesto, e cas defensas de Quintela tamén. Es que eu teñolle un cariño a Quintela desde que veu aquí, pois que é un pedazo xogador, defende que te cagas, eso, Brito e Quintela. Si eu, ademais de Brito e Quintela, tamén moito con Leo Westerman, que me parecía, pois, cando ele entraba ao campo, o criterio que lle poñía o balón e a calidade que ten, pois ao final eu creo que marcou moita diferencia en moitos partidos. Eu vou a seguir o voso cadro inicial que acabas de dicir, pero é que casi todos deron todo. A excepción de 2, creo que todos deron o nivel. Dame moita pena. Esos dous. Non os vou dicir, pero deron todos o nivel. Para min, Felipe traballou moi ben, hai que dicilo, e xogaba moi ben con Leo, era unha conexión en campo total, pero bueno, como nombraste xa antes os que fixeron moi boa tempada, non os vou a volver a nombrar. Estás silenciado. Sí, perdón. Bueno, eu, personalmente, non quero rajar de ningún xogador, pero bueno, por decir así algún xogador que, bueno, que podía dar máis, pois non sei. É que tampouco é que non dera máis, eu que sei, Echeguren non é que non dera máis, pero claro, tampouco xogou moito e tal, pero tampouco lle vou botar a culpa a Echeguren, pero non sei. A ver, viña para ser xogador número 12, número 13, o sea, non lle podemos pedir moito, xa cumpleu bastante. Pido, pero bueno. Claro. Que me perdone Echeguren, que a mí me parece un xogadorazo, con un futuro increíble, pero eso. Non sei se tedes exacto, é moi xove, 23 anos. Exacto. Que eu creo que o MVP da tempada foi Epi, eu creo, porque xa se demostrou o ano do que perdimos en Palencia en playoff, que por moita individualidade así que teñas, que como non teñas unha piña ben feita, eu creo que este ano, se lle preguntas a todos os socios o MVP, vamos, non van a coincidir nin máis da metade no mellor xogador, porque que aportaron todos por momentos. Totalmente. Estou vendo a imaxen eu aí de Anderson, cando se lesionou en Ourense, notouse a súa falta en pista. Moito. E que todos aportaron. Foi un ano de engranaxe total. Sí, é para min un equipo, o sea, de principio a fin, uns aportando menos. O sea, eu cando decía Echeguren non é que xogara mal, pero decía porque claro, xogou menos e non participou tanto, bueno, pois como outros, como o Grela tamén, que non participou tanto, pero bueno, que estivo aí, que tamén deu os seus puntos e demais. É o que digo eu, este ano houve un equipo, cousa que o ano pasado non houve, porque o ano pasado pasaron as cousas que, bueno, ano pasado, xa anterior temporada, porque xa van tal. Entonces, eso, eu penso que tamén é o que di Xian, Epi é un experto nestos, é un experto en unir equipos, xa ficha a xente deste estilo, non vai fichar un Balvin. Xa se ve... Sí, Diego, non sei que decías. Xa se ve mismo no cumpleaños de Barrueta, que invitou a todos, ou bueno, casi todos, e eso ano pasado non o víramos que se xuntaran todos. Totalmente. Tal cual. Incluso despois do ascenso, o vídeo ese mítico bailando. Eu, mira, tamén quería recalcar que Maika tuvo un partido que veu Dios e o tocou. Ese partido creo que é inolvidable nas nosas memorias. Aquel partido entre semana. Sí. Ese día estaba... Totalmente. Ese día foi MVP Maika. Increíble. Por iso digo que non me podo quedar con un xogador solo. Eu ese partido
o vivira, como vivín ese partido. Un día de semana que parecía que estaba o partido Sí. perdido e apareceu Maica con eses triples, o sea, Sí, sí. Estaba unha locura. imparable. E xusto Sabes, despois, a min sí, recordoume o partido de Obra Baskonia, cando picáronse os dous e irmáns, Howard, Os Howard Jordan. Sí, os que jo. Howard, Sí, Es que recordoume moito tal ese cual, partido. tal cual. Pero fora unha locura. É que Sí, claro, sí, é que sí. dadevos de conta que sin ese partido de Maica, Sí, sí, non... igual non estamos Nada, aí, na CB. Creo que nada. foron 8 Podíamos triples, ter non? ido totalmente. por outra vía. 8 triples Es, foron. 9. Sí, Eu sí, non me acordo no, cantos. no. Foron 30 e pico puntos, non sei canto foron. Sí. Aparte, de Unha feito, gañamos de 15 na prórroga, que non é Sí, moi sí. habitual. sí, sí, sí. Casi Sí, de sí, 15, sí, creo. tal cual, tal cual. Bueno, pois non sei se tedes algo máis que dicir da temporada pasada, algunha cousa. Eu penso Nada, que foi pois todo logo moi favorable, foi todo boa, moi con bueno, moita non hai nada sorte. que rajar. Bueno, No, espera. Unha mención especial os bailes de Rafa o ano pasado. Sí, sí, sin sí, dúbida. vale, vale, Eso Sin foi un dúbida. espectáculo tamén. totalmente. Rafa, un saludo, eh. Exacto. Bueno, Todo para Rafa. pois nada, con estas imaxes aí desa celebración dese día, pasamos páxina, como quen di, e pois xa nos centramos nunha nova temporada, na Ujú. temporada 2000, a ver se o digo ben, 2026-2027. Unha temporada que ten pinta que non vai ser como o ano pasado, que vamos a sufrir No, moito máis. Pero bueno, antes de falar deso, eu quero tamén preguntarvos sobre o tema antes das pagiplantillas e demais, que foi o tema dos obradoiros. Eu non sei que opinión tedes, demais, a miña opinión é que o club primeiro eu penso que se pasou de frenada, pero eu penso que ao final sí que souberon rectificar e aí están as cifras de máis de Sí, 5.000 sí. abonados. Eu penso que casi, non sei se é récord, pero se non é récord non anda longe, non sei que opinades vos. aí vai Sí, Javier. Eu penso o mesmo. Ahora sobre feito xa, non era tanta tolemia facelo, pero foron moi apresurados explicando e explicando dunha forma inapropiada. Ujú. Pero sí. Sí, porque aparte, bueno, sí, sí, decide vos. a ver, eu creo que o sea, o do 50% sí que era un pouco raro, pero eu creo que co que fixo, bueno, a directiva e Raúl polo obra, co diñeiro que puxo, eu creo que non iba a poñer para, que sei, para ratear diñeiro. Creo que Claro, se o fixo que facía falta. claro, E es que bueno, ese é o así conta é problema. que foi un acerto do 100% o de cambiar a devolución do diñeiro. Bueno, sí que foi un Sí. pouco así, como di Adriana, así apresurado, un pouco chafulleiro, así. Exacto. Pouco transparente, non? Foi moi claro e era pouco transparente a vez. Sí. Pero bueno, ahora en frío non pasa nada. Sí, E eu creo aparte que penso que, bueno, sí, Diego, di que ninguén non dixera, sí, sí. sí, o que decías ti, basicamente, que o primeiro foi unha patinada, moita patinada, pero había que entender que Raúl leva poñendo cartos desde que está aquí, de algún modo tiña que recuperar eses cartos. Pero Totalmente. ao final bueno, é igual. Que recularon, pois vese nas estadísticas xa. Creo que dicían outro día que quedaban 50 asientos, non Por sei aí. Sí, cantos sí, quedaban. estaba O moi sea, poucos abonos. vamos a ser un pabellón, unha caldeira, basicamente. Totalmente. Literal. A resposta foi magnífica dos Sí, sí, abonados. sí, O que si eu penso, totalmente. claro, é o que decías, o tema dos abonos, eu penso que si non, incluso foron, o problema foi a forma de decilo, eu penso, incluso Exactamente. máis porque da outra maneira, bueno, si habería xente que tal, podería parecer mal e demais, pero eu penso que a xente non poñería máis pasta, incluso, Sí, porque claro, eu desta maneira é unha chantaxe, porque claro, ou pos isto ou te quedas sin asiento. Un asiento que sí. claro, o mellor pa xente que leva aí 10 anos, pois di, ostra, é o meu Claro, asiento, lle teño cariño, ademais.
Exacto, e a familia que creas ao redor, porque ao final do asento, ti efectivamente. estás a gusto co que estás ao lado, é moi Claro, importante. es que É Eu creo que foi coñeces, o erro ese, o do asento. O claro, do asento foi bastante erro. Porque non levas, Eso é podes que, obrigar a alguén a pagar para manter o asento que leva igual 10 anos, claro, 5 claro, ou que sea. no meu caso, que levamos ali, non sei cantos son, desde o primeiro ascenso, que foi en 2010, pode ser. 2010, sí. O sea, 2010-2011. 15 anos no mismo asento, coñeces a xente que está diante túa, detrás túa, de lado túa, e perder o asiento, pois, Sí. Claro. e eso e o plazo tan curto para poder dar os cartos. Hai que ter en conta que unha persoa sola pode asumilo, pero se sodes 4 ou 5 en familia, un desembolso no Xa é seu outro momento. conto. Claro, Mm. É outro conto. Pero bueno, ao marxe deso, os datos están aí, o que dicía tamén antes Diego, que daban 50 abonos, máis de sí, 5.000 por aí. abonados, non sei que podedes decir deso tamén, da resposta da afición, que bueno, pese ás críticas, pese ás dúbidas que pudera haber ao principio e demais, que aí está, sin fichajes, porque estos 5.000 abonados foi, eu creo que sin fichajes, cando se anunciou. Home, es que Ata sempre non son, sí. os fichajes empezaron a semana pasada, con Por eso, Totalmente. por eso. Con Mendes. pois Non es- vou a dicir a frase que di o noso novo himno, entre comillas, de Perro Arce, non? Nas boas ou nas malas son de Compos. Isto é así. Esta é a afición do Obradoiro. Ao final, dá igual. Dá igual a quen fiches. É teu equipo. sí, totalmente. E non sei se é récord de Vale. abonados, seguramente, non? 5.000. Sí, sí, Non o sei. Seguro. ten que ser récord, pero vamos, de O calle. sea, non sei se contando os abonos das empresas e tal, pero é unha locura, 5.000 abonados. Home, pero eu creo que os abonos das empresas estarán vendidos, non? Sí, non sei, contará, O sea, imagino, pero non se sei. encima terán que deixar unhas entradas para afición rival, non sei como está o convenio Claro. ese. Claro, Pero terán que non deixar sei. unhas entradas para afición rival, unhas entradas para Claro. vender, o sea, teñen que ter Pero algo, o sea. Si non Sí. chegamos a 6.000, pois seremos 5.800, porque non sei se son 200 entradas os visitantes. Non o sei. Non sei. Non sei. É que eso creo que Sí. eu creo que eso non está nin regulado. O dos Claro, Pode visitantes. ser que non. é poñerse de acordo. Porque se estuvera regulado, por exemplo, noutros pabellones que sabemos todos tal, pero non vamos a nombrar, pois Innombrable. teríamos que entrar. O E equipo non entramos. tamén é innombrable. Entonces, pois eso. Bueno, non sei se queredes comentar algo máis do tema de abonos, tema de gestión non do ámbito deportivo. No. Bueno, pois se queredes logo pasamos ao tema xa deportivo. Sí. E nada, aí primeiro de todo, bueno, houbo, digamos, claro, a Liga acabamos en maio e ata fai pouco pois non houbo fichajes, incluso nin rumores. Había algún rumor tal, pero pouquiño. Ti veías esos outros equipos e dicías, madre mía, e nós que fomos os primeiros da Liga en acabar de competir, porque claro, a Liga CB acabou a finales de maio e o Leima ascendeu en junio. Entonces, claro, diste, ostra, entón non sei como valorades eso. Eu teño a miña opinión, pero si queredes primeiro decídela vos e despois digo A ver, claro, é que é moi complicado, o sea, o do Betis fixo moito daño. Entón, Aí está. os axentes, pois ponche moitas pegas, ten que haber unha garantía de que vas a xogar a CB, e hasta que a CB di que oficialmente que vas xogar, pois é moi difícil negociar con xogadores e cos seus axentes. Sí, Ou ademais, teñen non moi claro que se queren quedar, ou un xogador novo que estás buscando unha fichaxe non vai a vir, sin saber Claro. se pagan ou non pagan. Eso sei. está Ademais, clarísimo. contando eso, creo que dixo Galán hoxe na entrevista que creo que 14 dos 18 equipos da CB xogan competición europea. E iso é o problema, tamén ao é unha final- desventaxa. É unha desventaxa non xogar Europa. Bueno, que ao final ves a Zaragoza que ficharon a Virutis, a Homsley e a E Volsky. a Brusino. Pero porque hai moita pasta, pero equipos máis humildes así con o noso presuposto xa é difícil de por si fichar con 5 millóns, 4 millóns e medio, pois en estar en Claro. competición europea os xogadores final. Pero bueno, Sí, é que o tema de Europa pareceme un cachondeo, o sea, como un equipo con todos os respetos, por supuesto, pero
non sei, O Burgos. o que sei, O un Burgos. equipo que se salvou a temporada pasada O na Burgos. última jornada e que poda xogar Europa, o sea, Mm. é A un ver, pouco deportivamente distí, ostra, é que, es que tiña que estar un pouco máis regulada, como está no fútbol. claro, Que Sí, vayan os 4 primeiros a eso Euroliga, sí. aunque é unha liga pechada. Mm. Pero claro, unha liga bueno, pechada Que claro. poden problema es. invitar. Pero igual, o quinto, sexto e o sétimo, por exemplo, Eurocup, os dous seguintes a Champions e unha Europe esta Cup que ganou o Bilbao. O sea Bilbao. que, como moito, que vayan 9, 10, non 14. Sí, sí. É que en Porque o fútbol o ano fútbol que máis van, que son van 8, de 20. o 9, Aquí, non sei. ou 9, Sí, van 14, sí. o sea, 14, Es que 18, es Claro, que é que unha burrada. vai chegar un momento que os recén ascendidos van xogar competiciones europeas. Sí. Totalmente. a este O sea ritmo, que o ascenso directo vai che dar pois a chave para unha competición europea. Non sei como se chama esta que A quinta esta, ¿no? sí, que é Pero máis non sei baixa como que a se chama. Europe Cup. Sí, Sí, non pero sei. non sei como se chamaba, así que non, que van equipos así medio raros. Sí. a min eso parece non sei, unha injusticia. Tamén é verdad que sí, no ámbito de fichajes o que dicía Diego que nos pode perjudicar, porque claro, os xogadores queren Sí. xogar Europa e demais, pero vos credes que tamén pode ser un regalo envenenado o de xogar en Europa, sobre Sí, todo para certos equipos da zona de Sí, abaixo, e eso que nos poda totalmente. beneficiar a nós. sen dúbida. Sí. Penso que tamén Mira sí. nós. O Sí. sea, es que o exemplo máis claro está no noso caso. Mm. Solo xogamos previa. O sea, lesionase creo que Mendoza. foi Mendoza Mendoza. na semifinal. E despois, como non nos clasificamos, 3 ou 2 partidos máis tarde, pois pasou do innombrable ese que foi a cuidar a súa abuela. Exactamente, deixa oír. Non vou dicir o nome. Eu vou no dicir, Eric Washington, un saludo. E a súa abuela hai que saludala tamén, a ver se Tamén a súa abuela un saludo ten que a estar ben. ambos, que seguro que están Sí. ben os dous. Sí. Bueno, Sí. xa volvendo ao Obradoiro, porque nos fomos así un pouco de Europa e demais, que valoración facedes ata o momento do mercado? Sin de momento centrarnos nos fichajes en general, o sea, nos dous fichajes que xa sabemos oficialmente, Os oficiais. nos rumores. O sea, en general, Os tres, como... son tres. Perdón, tres. 3, sí. Pois bueno, renovacións 6, ¿no? Que sempre se que se renovas máis da metade que xustiño. Eu creo que, a ver, igual o de Galán foi polo problemas máis dos cupos, pero eu creo que os demais tiñan unha oportunidade máis que merecida. Sí. Creo Eu que creo Brito que- foi o que máis dubidaron, porque non sei se lin que intentaron a Joaquín Rodríguez, o que foi para Gran Canaria, pero ao final creo que se non quedaron hubo con nada. Brito. E me parece perfecto, a verdad. Barrueta ten experiencia, Barcelo, aínda que ocupe ficha extra, creo que llo debemos. E os demais, Sí, bueno, sí. menos Ule, que a ver, creo que tiña contrato e non Sí, tivo non sorte llevas este facer ano. o feo, non llevas facer No, o no, feo. No, hasta decembro non vai xogar. O sea, Si non se lesiona outra vez, Mm. Hai que pobre. comelo. Hai que E como comelo. valorades eso o de Ule? O sea, o de renovalo? Bueno, Eu, renovalo non, porque tiña contrato, mellor dito. claro, Es que o ter contrato non vas gastar cartos en cortalo. Claro. aí Yo creo está. que un bo xesto de obra, pero tamén se entende o enfado de Claro. Westerman, por exemplo, no comunicado, non? Pero bueno, a ver, A mí- eu creo que... Claro, mereceu tampouco oportunidade. sabemos o que Leo pedía. Claro. Claro. Ese Está é claro. Aí o problema. estamos. Claro, O eso tamén o problema pensei eu, porque claro, Westerman é un tipo que, claro, o millor di, pois eu quero cobrar isto e demais. Aí. Tamén é verdad que a min me extraña que se enfadara tanto. Eu penso que nin contactaron con él, o sea, dixéronlle que non contamos contigo Sí. e fora, porque eu si non penso que non sacaría polo menos ese comunicado, porque di, bueno, se eu non me aceptan esta oferta, que eu, o sea, o que pido eu, pois marcho. E non sacaría ese comunicado todo enfadado. Eu penso que
o sea, a comunicación do Obradoiro foi hasta logo. Non sei, Exacto, eu pode penso que ser. foi así, Sí, A eu ver, creo que sí. eu porque creo se non que... da outra forma, eu penso que non sacaría ese comunicado. Sí. A ver, eu creo que o problema con Ole xa é do ano pasado, de facer un contrato de 2 anos. Sabendo que é un Sa home un poquinho de cristal. Claro, Pero bueno, sabendo pero o cando historial está, de está, lesións, Sí, Ole ten unha calidad tremenda, o sea, os Sí, sí, partidos sí, que sí. lle vimos, vamos, sí, En tremendos. ACB é Que un pasa? xogador válido, demostrou os partidos que xogou. pero es que Que pasa? volve Que ten moitos riscos de diciembre, lesións. enero, Sí, claro, aí está. volve moitísimo. diciembre, enero e non che garantiza que vai a estar ao 100%. O sea, Por eso a vai, plantilla de 13 e tal, claro. por aí irán os tiros. Ademais, Que tal xoga igual? 1, 2, 3, que é moi polivalente. E o de Poucos Westerman tamén que xogadores. igual creo que afectou o primeiro ano de Westerman no Obra, que estivo moito tempo lesionado da espalda e tal, igual desveu o medo de que igual en LEP, o sea, en primeira FEP, igual non arrastraba tantos Claro. problemas físicos, pero Non igual en exige ACB que é outro tanto a ritmo, outro físico, igual lle volvían os problemas. Bueno, eu despois outros xogadores que, bueno, o de Brito, por exemplo, eu creo que eu Merece, personalmente a min merece. encántame, Tamén. eu Tamén. temín que non iba a seguir, pero bueno, Pa ao min final seguiron e seguiu e non sei como hablades vos. vai a ser Merecidísimo. vai a ser a sorpresa da CB, o sea, teño moi claro. Eu Eu tamén creo Eu que é creo unha penso que que sorpresa tamén. oficial. Un tío que pasaba desapercibido e cando empeza a xogar e o deixan xogar, comes Sí, o sí, mundo. sí. E despois que ven de xogar Sí. con Portugal, ven imparable sempre. É máis, destaca moito máis xogando de 2 que xogando de 3. sí, está claro. O sea, Totalmente. empezou de 3, estaba aí con Barrueta e pasáballe pola dereita Barrueta, pero foi pasalo 2 e aí está o ascenso. Sí, é que eu creo que é un Totalmente. xogador que lle gusta máis o balón, non é un Barrueta de salidas de tiradores e tirar, eu creo que é máis dous nese aspecto de Sí. pois generar tras pick and roll, penetrar e tal. Eu creo que foi un acerto de Epi o staff o de poñelo ao 2 e bueno, aí demostrou o que podía dar Obra. E a defensa de E iso Brito... que, Sí, por sí, exemplo, o tamén. ano pasado comezara a temporada así, non con, bueno, Poucos non minutos. explotou, eu penso que na segunda volta, o sea, que da Sí. segunda Sí. volta eu me acordo e ademais aparecendo en partidos importantísimos, o sea, Eu creo que e desde que en Copa Coruña explotou, foi desde o partido vital. este de Sí. Huesca. Creo desde aí máis Foi- ou menos empezou. Sí. Desde Eu o penso que tapón, foi desde o tapón en Palencia, En ese Valencia foi o tamén. punto de inflexión. Porque eu creo que Desde viña aí- de xogar ca selección portuguesa e cada vez que ven de alá ven como moi crecidísimo, porque realmente Sí, sí. é un super xogador. Joder. Hostia, Entón- este ano nas ventanas fixo partidazo, E No, que sempre ves vai, sempre sempre. vai. Lémbrome, Sí, sí. creo que No Eurobasket xa Ten no, un no récord de Eurobasket triples. xa era ben. igual 20 No puntos contra Eurobasket xa Grecia de fixera bons Jokic, números. algo así. Unha burrada. Sí, sí. Bueno, e despois algún outro xogador que vos gustaría ter mantido ou non da temporada pasada? O millor, es que non sei, Múnins, si non fora polos cupos Muniz igual tamén. polos cupos, pois en vez de Galán, Múnins. A ver, o Gallar Claro. o nivel a todos, pero ao final tes que Claro. prescindir de Home, da claro. metade, prácticamente. Igual Anderson podía facelo ben coa experiencia que tiña en ACB, sí, Sí. pero O sei. Maica podía ser bo segundo base. eu creo igual que se houbera recuperado da lesión ou non se houbera lesionado, igual seguía. Se houbera seguido así. Sí. Pero ao final o que eu creo que o que máis merece o que debémoslle a renovación é Barcelo. Xa deixou o seu equipo en Alemania para sacarnos do pozo. Tardou unha temporada e media, pero sacounos. Sí. A min o de Barcelo parece un xogadorazo, pero a min o problema que lle vexo é o tema que é extracomunitario. Sí, claro. É o que máis medo me dá. Porque claro, se non ocupa a plaza de extracomunitario, é verdad que agora dixo Galán que estaban buscando de un tataranieto en Cádiz, creo que Abuelo, era, bueno, unha cousa xa Abuelo. surrealista. Pero me refiero, claro, ser extra ten que dar moito máis que o millor Xa. outros xogadores do equipo. A ver, Que ten O calidad. merece vale? seguro, eu creo. pero hai un Merécelo. exemplo. Hai un exemplo. Jaworski.
Jaworski, Hughes, Krutwig, por exemplo, en A Lleida, ver, que se salvaron os pero, dous. pero Hughes, eu poñoche máis Pero Jaworski, Hughes, que Sí, viña, pero claro, viñan de Alemania os dous, xogaron en primeira claro, FED, sí, pero Jaworski, por tiradores. exemplo, creo que viña do Guipúzcoa tamén, como Barcelo, pa o Bilbao, e non fixo mala temporada. O sea, Non, fixo partidos moi bons. é irregular, pero bueno, porque é un tirador compulsivo destes. Sí, claro. tal cual. Eu non sei, é a única dúda que me genera, o sea, sobre todo polo tema físico, porque claro, a Lev no aspecto físico, claro, de Barcelo en ACB non sei, que eu non son hater de Barcelo, que eu quero a Barcelo, vamos. Tal, entonces, pero bueno, non sei, é o que máis me genera. Non sei se a Adriana quere dicir algo de A min gustaba Barcelo. máis o Barcelo que chegou co que temos agora mesmo. Creo que Sí, contesta a pregunta, sí. Marcouse un Davison para min. A ver, pero eu creo que máis porque o ano pasado era máis individualidades. Sí, Este ano era máis un equipo. O sea, o ano pasado os puntos eu penso, centrábanse en Balvin e en Barcelo. Este ano é Barcelo, Barrueta, Westerman, sí, cada Maica, día es un. que, claro, Sí, e aparte Barcelo, eu penso que este ano daba máis cousas, porque claro, o primeiro ano si era moi bo lanzador e demais, pero é que este ano eu creo que deu máis este ano cousas. O sea, evolucionou noutras cousas que non tiña. O claro, sea, eu Este creo que ano un tío, puxouse como xogador. creo que é un tío moi duro de mente, pero este ano eu creo que ao final se ve un pouquiño baixo de confianza en algún momento, pero bueno, é normal porque pasar de ter ti todo o balón, de ser o anotador do equipo a un xogo máis non é o colectivo mismo. igual lle afectou un pouco, que é normal, claro. pero bueno. Claro, es Xian, que ao eu final, uso O razón. rol, Eu ulle ao razón final, porque eu vi a Barcelo encollido cando xogábamos contra o Palencia, perdón, con Wintering. Foi a primeira vez que vin que caía como xogador. Tiñalle claro, pero pánico. es que ao final non é o mesmo o xogo de Félix Alonso, que o de un Efi. saludo, O Félix sea, Alonso. es un saludo, Calvo. A ver, está claro, obviamente. Epi é un entrenador que en Lev, sobre todo, ten que non se lle pode ten unha trayectoria que madre mía, o sea, Increíble. Vamos. eu non sei se haber algún entrenador como el con tantos ascensos, pero vamos, si o hai, poucos hai, porque, Poucos, sí. ostras, aquí en Galicia só lle falta que O ascender ao Ourense. COP, O COP, claro, o COP, o sea, o Galogrín entonces, despois. madre mía. O Galogrín. Bueno, e despois xa centrándonos nos fichajes oficiales, por exemplo, empezando polo primeiro que foi Leo Mendel, que vos parece a vos? A ver. A ver, é Bueno, un tío que pode xogar de 3 e de 4. Open up the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Hear a knock on the door and the night begins. Cause we've done this before, so you come on in. Equivocaches Bueno, de vídeo. perdonade que se nos colou aí un vídeo. non pasa colou un nada. fichaxe Era aí. infiltrado. Problemas técnicos, estábamos falando de Leo No, Mendel. pero non se lle veu a cara o que puxeches, Ahora, é que quería poñer un vídeo de Leo Mendel, que vou non poñer agora, pero se me colou un vídeo que non tiña que colarse. Pero bueno, ese, decido o tema de Leo Mendel, mentre eu poño o vídeo, a ver que vos parece. Eu creo que vai aportar defensa. Sí, sobre todo. Eu penso que é o máis destacable nel. Pareceume importante unha cousa que dixo Galán, parece que foi tamén na entrevista de hoxe, que foi a única que deu así agora, que non é un especialista en nada, pero que che pode cumprir en todo. Que non tira moi ben de tres, pero pode tirar, que non é un experto no poste, pero pode ir ao poste.
eu creo que vai aportar eso, sobre todo físico, defensa, moita experiencia, ainda que en Burgos, o sea, creo que é así un pouco cabezón de que polo que escoitei, polo que vin, que se falla un triple, sigue, pero bueno, que é un Eso xogador corrixe físico. yo, Epi. Eso, Sí. eso Ten facía experiencia de Robertson Pines, tamén, entonces, pues, sin problema. Eso Robertson tamén mo facía. Sí, é que é normal, ao final, a ver. Pero bueno. Son tiradores... Open up the Nada, é que non me deixa... É que non me deixa... Hai fallo. Nada, seguide. É que non podo poñer os vídeos porque senón non se vos escoita. No, pero de todas formas ese non era o vídeo. Xa, veña. Seguide. Ai. Pois pouco máis, o sea, que vai aportar Sí. experiencia, físico e despois a versatilidade que ten, de que pode facer moitas cousas dependendo do rival que teña. Totalmente. Seguramente con un máis baixiño pode ir ao poste, con outro pode abrir un pouco máis a pista porque va a ser un 3-4, hombre, o sea, para ser 4 é móvil, porque tamén pode ser 3, entonces, pois iso. Mide 2 metros, non? 2 Sí, xustos, por por aí. aí. Espera, teño apuntado. Nos Más o cromos menos. estes. Seguide falando. Mide, É sí, que- 201. 2,01, ves? Ten altura suficiente. Sí, Pode a faltar ver. Barcelo. A ver, eu penso que igual esperábamos algo que... A ver, a xente dixo, bueno, este xogador tal... Eu penso que non é mal xogador, o sea, non é tampouco unha estrella que digas ti aí que vaya a destacar tal, pero Claro. bueno, tampouco é tan mal Nunca se xogador sabe. como din por aí, porque hai xente que di, Dios mío, que Sí, bueno, fichamos sí, a ver. a non sei. Pero é que tamén temos que ter en conta o entrenador que teñen. Que eu creo que Epi Tamén, saca ouro, Saca ouro. Sí, sin duda. tamén. E para Se ve mostrar, con Galán. Sí, Aí veo estamos, sempre, ya. perfecto. Galán, sí. Aí está. O ano pasado era horrible, este ano pois deu un paso adiante. Explota as virtudes dos xogadores, aínda Es se que Galán que é un todos. tío prácticamente, o sea, malo en ataque. Ao final non sabes como fai, pero acaba sempre cos seus 8 puntos. E Que a súa falta. Por exemplo, o Traholder, como non lle veías o que facer, pois sacaba para facer a falta, para gastar as faltas. Sí. Aí estamos. Sí. Pode funcionar Bueno. perfectamente. E o segundo fichaje que foi Caleb Agada, que vos parece? A mí me parece top, a verdade. A min pareceme un fichaje moi bo. Vale. O sea, gústame máis Hai que de ter en dous. conta que a súa posición natural non é Claro, xogar de base, pero este ano sí que xogou. Un dous, eso era o que- vai a poder eso- ser. Eso era o que iba a comentar. A min gústame máis de dous que de un. O sea, a primeira volta colleida fixo un temporadón, demostrou no Palau na victoria contra o Barça, que creo que marcou 18 puntos, 20, non me acordo, Por aí. pero eu creo que pode ser un bo xogador para nós. Eu creo que vai aportar moita defensa. Ten moita Claro. envergadura e maravilloso. É que defende ben. Aí vamos. Así que Sí. estos dous fichaxes penso que ben. Sí, Sí, a ver, dos non tres. son unhas estrellas, pero bueno, están aí que nos poden dar Bueno, bastante, eu penso. as estrellas, pois... Xa, as estrellas Polo- tamén, sí. Polo que din, poden ser o 4 e o 5. Sabes. No, eu tamén iba a dicir un unha tamén. cousa. Eu tamén iba a dicir unha cousa, que as estrellas tamén temos aquí experiencias de certas estrellas. Unha Sí. máis, Despois temos pasou- unha máis. O Chipirón. Entonces, claro. Pero bueno, eu penso que sí que nos pode dar Sí, bastantes cousas. Non sei se queredes comentar. É mellor dicir Como? Chipirón, que é mellor dicir Chipirón que non o nome dese pavo. Sí, a verdade que Eu creo que cando decimos chipirón xa todo o mundo sabe, Porque Los que non son do Obradoiro. o mellor sin ese Chipirón non había que pagar os obradouros. Exactamente. Efectivamente. Pois pode ser. Un saludo al chipirón tamén, que Eso. seguro que es fiel espectador. Te queremos, Chipi.
Vámonos a ter aquí de invitado o próximo día. Cuidado, cuidado. Bueno, e despois o último fichaje que se anunciou hoxe mesmo, fai unhas horiñas, Faure, do Oviedo, que eu penso que Cupo. incluso para el foi unha sorpresa, dá má sensación, porque non o esperaba. Cupo. O sea, Sí, Cupo. efectivamente. é que non hai máis que decir. Cupo. Pero mira, pois eu digo unha cousa, eu confío neste chico. 24 anos. Dame É boa... máis. É máis, se Juan Rubio pudo xogar no Burgos ou Alderete no Tenerife, por que non pode xogar Faure no Obradoiro? Aparte un xogador Exactamente. joven que pode progresar, ten 24 anos. Claro, claro. É o Aí está, segundo xa. ano. É o segundo ano, creo que está ten en minutos. terceiro en España. Sí. Nunca xogou en ACB, vai no a dar todo. Vai a deixar os minutos que lle deixen, vai nos a comer. Si Sepi confía en él, eu creo que pode facer algo. Dame esa Sí, sensación, como- non sei. Ahora igual chega e... non sei. Un Sí, Echeguren da vida, con respeto a Echeguren, pero Totalmente. O que malo, non xoga, pero non creo, a verdad. o malo do fichaje de Faure é que non podemos fichar a Rafa Villar, bueno, que acaba de fichar polo Manresa. Sí, Ahora mismo, sí. Fai unha oriña. pero eu penso Igual que nos tamén alegramos despois, Sí, Nunca se pode sabe. ser. Sí, Ojalá, mellor sí. ojalá. Eu Porque tampouco polo- creo que, porque eu estuve lendo por aí en Twitter, sobre todo, en Instagram non tanto, pero en Twitter, moita crítica ao chaval. Eu sei que, obviamente, é un fichaje que dis, ven do Oviedo, non vai ser unha cousa tremenda, pero bueno, eu prefiero esperar a velo na pista e demais, e despois, se hai que criticalo, pois se critica, bueno, porque xa, o que eu que sei, A é ver. baloncesto profesional e tes que se con respeto, por suposto, e tal, pero xa criticar por decir que ven do Oviedo e demais, non sei, Non ten sentido. O sea, as expectativas as vai superar fijo. O sea, Totalmente. probablemente. o sea, faga o mal, faga o ben, faga o moi ben, as expectativas as temos moi abaixo. Sí. Ten pouco que Vai perder, a moito que superar. gañar. Claro, Totalmente. exacto. Exacto. Eu De momento oficial nada máis. A ver se non mañá sei se hai- queredes comentar algún rumor, eu Sí, home, sí. Algo habrá que comentar, ¿no? pasáronme ahora bueno, vos sabedes porque xa vos dixen vos adiantei o fichaje, non sei que fichaje vos adiantar, o de O Caleb, de Agada. Ágada. O de que vos Ágada. Agada. dixen. Sí, pois esa mesma fuente non díxome agora que xa están buscando un pivot eu non sei se se pode decir ou non, pero vou non decir. Bueno, non o vou decir. Eu Sí. é que como tratamos, Javier, é que como lle estropeemos a operación a Galán que despois censúranos. e a mí me Claro, pois o que acaban de me dicir pasou- outra fonte que teño que se veñen a primeira opción do 4 ou 5 que a salvación está case asegurada. Bueno, pois logo ten que Está ser aí bo, a loita por Europa, díxome. Con ese outro tema, pero digo Mira. que se veña a primeira opción que cuidado. Vou decir Dá unha a pista, Javi. Unha nacionalidade. pisciña. Vou decir a nacionalidade. É lituano. Hostia. Pero Non é Virutis, non é Virutis Virutis. acaba de fichar por Zaragoza. No, pero non é Virutis, non é Virutis. Non será un tal Mark Blažević. Blažević, non? Vou buscar, no, tampouco. Vou buscar. Mentras segui decide algún rumor que haxa por aí, mentras eu miro aquí a ver quen é Pois- exactamente. Pois saleu no correo Childress. gallego de Childress ou como Childress. se diga. Childress, Childress. sí. Ten moi boa pinta, un base que ten boa pinta, creo que son 14,8 puntos e 6 con algo de asistencias. Sí. Bueno, o sea, ao final pode ser un Dodson 2.0. Exacto. depende- O único pero que é extra. Pero o resto... Claro, home, pero era o... Sí. O xogador A ver, se mete puntos extra. Claro. Pero ao por final- demais... Ten 28 anos, 29. Sí. Vale, vou dar máis datos deste. Danos. Vale, é do 93, xogou en equipos como o Milán, Olimpia Milano, o Panathinaikos, Hostia. Tía, Si sou ele xa o queremos, veña. Cago en Dios. vouno É porque- decir, vouno decir. Va. Arturas Gudaitis.
Ni idea, Eu de non lle- verdad. Eu Enseña tampouco lle poño foto. cara, Enseña foto. Pon a Arturas foto aí. Gudaitis. Arturas Gudaitis. Pon a foto Hostia, aí. me Pon a gusta, foto aí. me gusta el aspecto que tiene. É que non podo buscar agora mesmo. E xoga de ala pívot de pívot. Sí, debe ser o 4-5 ese que decía Galán. Arturas? Eso, altura. Arturas Gudaitis, Gudaitis. como soa. Hostia, Como soa. este teño fichado eu no International Basket Manager. É moi fichaje meu no IBM. Bueno, a ver. e ti logo coñeces algo máis? Sabes algo del ou...? Eu Sí. solo sei que 4. Lituano e xa está. Vamos, non sabemos nada máis. Non sabemos se é estrella e tal. Bueno, A ver, foi o que me pasaron. Eu se non o podía decir. Eu Vou se non o podía revisar decir, o perdón. perfil de Pro Bowlers deste tío. Sí, eu 12 estou A ver, mirando mira, é que eu non me dou... Pro Bowlers, e o que si non tira 12. de 3 nada, O sea, No. moi bons números en Lituania, pero de 3 non tira. Nada. Se temos que tire de 3, non hai problema. 12,5 puntos e 7,2 rebotes. Está moi ben. Lituania é unha liga dura, eu creo que igual top. Eu creo que non sei, tamén. 3, pero 5 de Europa seguro. 19 puntos contra o Neptunas, 16 contra o Juventus. E xogaba no Zalgiris, non? Ah, non, no Ritas. Non Que xogou bueno, Ai, sí, é da canteira do Zalgiris. No. Non sei. Xogou no Zalgiris fai moito. De feito xogou contra o Tenerife, non sei se claro, quedou campeón da BCL, non? En Badalona foi. Sí, soame, sí, os Ritas. Na Final Four gañaron o Tenerife Sí, ou sí. Atenas, ou Athens. AEK. É do 93. Sí. A ver, igual son así míticos rumores que quedan no aire, pero este tío ten moi boa pinta, verdad? Moi boa pinta. Sí. E despois o de Villar que soara o de Villar, pues ahora con Faure xa está descartado polo dos cupos, pero Sí. polo que se di por aí pedía unha auténtica morterada de diñeiro. Sí, supuestamente comentáronme que probablemente cobre Manresa o que ven cobrando o americano. Eu que creo que si vin algo por aí. E tamén non sei que tuit houbo de non sei se foi Levadoiro un destos como que dixo puxo un fichaje de Manresa tal oportunidade de mercado e puxo se soubera desa oferta que rexeitou da obra do que pedía o sea que Sí, debía estar subido un pouco polo tema do cupo. Eu lle contestei 350k e díxome un pouco menos, pero que andaba aí. É que os cupos van caros. Sí. A Sí. situación é complicada. Van a acabar cobrando máis os cupos que os americanos ao final, O sea, un cupo Totalmente. decente. Por exemplo, Por non eso me é quero tan imaginar importante ter canteiro ao final. se pide esto Villar, imagínate Francis no Breogán con un equipo así de condicións económicas parecidas que nós. Non me Sí. quero nin imaginar, xa. E despois rumores poucos máis houbo, non? O sea, bueno, que non falamos tamén do culebrón este de Alonso Berge de Silins. A ver, polo que nos comentaron Adriana e a min, Si hai... nunca hubo nada con Berge ni con Silins. Nunca. No, ao millor hubo Nunca. interés. Ao millor hubo interés, pero oferta non hubo. É que Berge, a ver, é bo xogador, pero igual gastarte unha ficha de extra un tío que non é tampouco un tirador especialmente bo. A ver, probablemente dixeran ao periodista que Galego iba a vir- interesado. claro, que había un galego que o iba a fichar e deu por feito como entrenou Epi, dixo, pois era Obradoiro. Xa. Pode ser, porque Epi ten tamén esa tendencia de fichar xente coñecida, non? Do seu círculo así. De feito, eu pensaba que, bueno, ata o Childress pensaba que iba a haber algo aí con Brandon Taylor, que xa sou este ano cando se lesionou Maika, que non me disgustaba, pero eu, non sei, tiña esa sensación de que podía haber algo aí.
Bueno, e mención especial a Copain. Sobre todo para Pablo, que aínda nos debe un Copain. E pouco máis de rumores, non? De momento. Sí, Sí, penso que non. Penso que o que veña ahora xa non vai a ser rumor, que vai a ser xa fichaxe sobre a mesa. sí. Sí. Eu creo que con máis Estamos- filtración xa non hai. No, No. estamos sin presentador, entón Aí está o presentador. Aí Xa ven. estou aquí, xa Vale, estou vale. aquí. É que Notouse a tua señoría, ausencia. xa falamos de todo. xa A ver. falache desde todo. Sí, Si, Bueno. do tema Berg, sí, todo dixes eso. que Vale. dixemos que non houbo nada. Vale. É que este portal, bueno, hoxe estamos tendo uns problemas técnicos. Totalmente. Bueno, que seguramente Vale. estades na casa de vacacións Ai. todos, non? Así. Eu Claro. estou, efectivamente. hai varios puntos que queríamos falar Adriana e eu. Sí, Exacto. sí, falade, sí. Vos deixo agora, sí. A ver, Adiante. empezas ti ou empezo eu? Empeza ti, Diego, veña. Vale. Deixoche, sin fallo. Pois nada, que xa sabemos como é a camiseta Obradouro. Exactamente. Non Pero vai ser podemos pa desvelar a cor. Como? Vai ser para todos para todos que compramos os sobradouros, o sea, igual. Sí. Sí, Sí. en a Tweetgal Cup vai non usar o Twitter O xogador. Exactamente. O sea, daqui vamos usar a Xan máis eu. Exacto. Con Sí. dorsal Va, e todo. E con pantalón a xogo. E con pantalón. Esa é outra. Podemos darlle un vistazo ao mercado de ACB despois para rematar o da Galiza, non? Sí. Mellor. Estamos Vale, agora pois que si estamos queredes. metidos no Pero- mercado. Temos máis puntos. O sea, Sí, mira, o da camisola, decir que é é moi chula. distinta, Sí. distinta, bonita, máis outra tela distinta tamén, e que pidades unha talla máis. Sí, que o Sí. tejido cambiou e agora talla un pouco menos. Exacto. O sea, non era como as de antes que facías así, estirabas e víase blanco. Esta non vai pasar eso, penso eu. Pero tuvemos o privilexio de tocala e de ver. Exacto. Pois mira que sorte, Mira que sorte, porque eu non, aquí non pensáis que todos que estamos aquí o sabemos, No, que eu tampouco. non teño nin idea. No. Aquí solo sabemos Adriana máis eu. É un secreto que non se vai dicir hasta que salga. Totalmente. Sí que... Bueno, que máis por... temas- algo máis, sí. Sí, temos varios temas máis. Temos que bueno, falar un pouco Ya tamén... con eles. Mira, temos que falar un pouco tamén do equipo con diversidade intelectual, Campeones, o equipo Campeones. campeones. vale? Que se coñecedes alguén que este interesado, aínda se poden inscribir, en la que xa hai plantilla, e que penso que deberíamos de apoiar tamén desde aquí. Sí, por suposto. É outra destas interesante. cousas que trouxo Galán así do cambio este como do non De deportivo do estrutura. club, do ámbito así máis social, que eu creo que está moi ben, a verdad. Porque sempre, Eu penso que por exemplo, Celta D por aí, en Calo hai a veces competicións destas de do que se chama Liga fútbol genuína. eu creo que en Sí, básquet non había, la xa non liga había genuína. moitas. Por eso. Alguna cousa E ben, despois pero- falar Penso, tamén o tema apasionante, pois para min é Under 22, Sí, Canteira Obradoiro. efectivamente. Creo eu que penso que son dous aspectos moi importantes, E incluso o único que diría que lle falta é femenino, baloncesto femenino. É verdade que iba a está o dicilo eu. Rosalía, Justamente efectivamente, falámoslo é o que esta podes mañá. decir. sí. É o único P que lle igual. falta ao Obradoiro. Intentouse, non? Fai un ano así. Sí, pero Facer equipos de rapazas. non Eu saliu creo que nada. algo non sei, non o sei. Non É foi que eu creo que adiante. aí xa chegamos un pouco tarde, porque está o Rosalía, está o Galogrín, bueno, o Brión tamén, que ten moito nivel femenino, e está complicado. Bueno, Sería eu penso o que sempre roubar as se rapazas ou... Eu outra penso cousa. que sempre se pode, aínda que sei o que sei, non digo absorber o Rosalía, pero ter un, o que sei, aí, Convenio, un sí, convenio algo ou algo, no? Xa che digo que non, que eso non Eu vai digo pasar. que tampouco, co Rosalía no. Bueno, pois Sí, entonces complicado, aí hai cousas... Pois Eh, entonces non. Falando da canteira da U22,
que somos o único equipo galego Sí. representante. Vamos aí. Curioso. A min Vamos a chama a ir. atención sobre todo o Leima, que non sacar, porque é verdad que o mellor pode decir, non ten unha canteira tan asentada como pode ter o Obradoiro. Pero Leima ten... Pero claro, ten o Breogán pode decir, non ten, o Breogán non Xiria. ten canteira. O Sí, o Leima Leima ten o Xiria entonces, vinculado. Claro, Eu teño xente ser- coñecida ali, familiares, claro. no Xiria, está O vinculado. pero non ten canteira como tal. No, bueno, bueno, Leima o sea, sí que ten, sí que ten. Sí, Leima sí, ten canteira. Claro, por eso Pero- digo. pero non é tan potente como a do Obradoiro. No, eso non, o sea, Eso. somos de chegar ás Final Four de Junior, cadete, infantil e tal, pero pero non chega ao nivel do Obradoiro, non teño esa estrutura. No. Total, O teñen Breogán- vinculados co Xiria, Perdón, ao dicen. final, O equipo do norte que esos xa basicamente non teñen canteira, teñen os O estudiantes equipo de Lugo, Galicia, o equipo de Galicia. Pero... Sí. E a quen vedes de capitán de Under 22? Pregunto vos. A quen vos gustaría ver? Grela. a do Alonso Grela. Grela. Vai ser Grela fijo. Vai Ojalá. estar Grela. Adriano, vai estar. Sábelo, tío. Non o sei a ciencia cierta, pero eu quero que É estea. verdad. Temos fichaje na sub-22, o Mikel Ubieta. Sí, Exactamente. sí, É verdad. Que non anunciou o club oficialmente, que anunciou a agencia, pero Pero sí. bueno, aí está. xa sabe Pero o aquí podcast. estemos nós, para darlle voz. Bueno, pois antes de logo pasar a Twitter Cup, si queredes, falamos do mercado de fichajes en general, que dicía No, Xian aí a... temos- No, queda unha temos- cousa ainda. Sí. Os grupos, non? O dos voluntarios. Eso, sí, importantísimo. Sí, é verdad. Sí, Quen decía queira eso. ser voluntario do Obradoiro, Ese maior de é o 18 anos, sí, maior de 18 anos e con plenas capacidades, que nos avise, ou que avise o club. Porque Este ano queren facer cosas complicadas con chicha e necesitan xente Atleta. Exacto. disposta. Sabes? Vale, Ten ao- que ter uns Chicha ten que ter uns compañeiros de caché, va. Claro. Ten Sí. que ter alguén que lle faga aliups para facer mates e todas Claro. estas cosas. Promete, a ver, o espectáculo promete. Sí. Sí, sí. Sinto por Rafa, Pues, pero pois aí Rafa- queda a cousa. Inda, Bueno, inda ese- que discutimos moito, quero. A Rafa querémolo moito aquí. sí. Bueno, Bueno, se alguna queredes cousa máis unha cousiña da U22, Sí, se Disian, queredes. sí. Sí. Disian, sí. O sea, polo que escoitei hoxe de Galán, está complicado xogar en SAR polo tema de decoración da pista, o sea, publicidade e eso. E a outra alternativa que hai en Santiago creo que é Santa Isabel, por aforo, máis ben. Sí, tamén non sabemos un pouco de que tamén se pisa un pouco ca Liga de Campeones. Pode ser, Hai tamén, sí. Sí, porque vai partidos que van a coincidir, pero bueno, todo é... Sí, a idea, Creo que foi Diego antes que Vernes polo Xacobeo que había pola moito evento en SAR tamén. Tamén. Sí, Sí. polo A cual idea- precisamos outro pabellón xigante. A idea Sí. é facer ou viernes pola tarde ou sábado pola mañán. Sí, o sea, a Liga normalmente o 22 xogábase os viernes ou sábados. Tamén polo temas de pabellóns, claro. Sí. Bueno, falando do 22, principio- se queredes saber o grupo de obra, ou digo. Sí, di, comenta. Bueno, iba a dicir algo Adriana, queres, Adriana? Digo, sí, que nun principio os socios do Obradoiro podemos ir gratis a ver... É verdad, Pois nos mira, olvidábamos deso. Sí, Sí. que mira. nun Están principio mirando como- Ahora va e Galán di, pois ahora a pagar. pagades. Outro Exactamente. obradoiro. Un obradoiro Outro obradoiro. Pois, Obra Di Xian. Obra Bronzouro. vale, pois, o sea, ao non haber galegos, os equipos están bastante lonxe e creo que dividiron en norte e No. sur, se non me No. equivoco. A e B. Acabo de mirar e no. A e B. No, non é norte e sur. Porque estamos con Unicaja. Claro. E co pois non sei Juventud. ben como- Fixeron Igual, aí é que unha cousa rara, porque hai este oeste tampouco é, entón es que fixeron... hai moitos cataláns, entón é moi complicado. Sí. Pois no grupo ha estado Girona, Barça, Burgos, Zaragoza, Tenerife, Madrid, Valencia, e no B, que é no que estamos nós,
está Bilbao, Unicaja, Lleida, Manresa, Juventud, Nós e o Murcia. É Entón, bueno, que, bastante lonxe todos os viaxes, pero, bueno, é o que toca. Totalmente. ao final o máis cerca é Bilbao. Sí. É unha tirada de carallo a Bilbao. 6 horas igual. En bus 8. E eu vos a facer unha pregunta. Non vos dá pena que no Juventud haya canteira galega e que nos non a teñamos? Niebla. Niebla. Diego Niebla. De feito, o irmán Jorge. fichou polo Madrid agora. Sí, Exactamente. E que Pois sí. teníamos que ter mellores olladores, non? A ver, temos aí un cadete que xoga na selección española, Alex Traveso. A ver si xoga ca o 22 ou non. Eu creo que si van debutar algúns, Hai algúns Sí. cadetes que eu, bueno, eu coñezo porque son así da miña edad que son... Eu creo que xa están para incluso co EVA e algún 2009 xa xogando que cuidado. Eu creo que na U22 poden facelo ben. Non sei quen será. Bueno, pois Descoñezo. Bueno, pois se queredes pasamos ao mercado Sí. en general. Non Va. sei que vos chama a atención, que Rafa Villar a Manresa. la pela. Totalmente. No, pero es que a central, a ACB central ou como se diga, quixera que central, sí. era ou Lleida ou Nós, e ao final acaba en Manresa. Sí. Con Diego Campo, outro É galego. verdad. É verdad. Ourensano. Eu Bueno, creo que por lo menos deberíamos non- falar do tema Valencia-Madrid, que eso é un dos culebróns do verán e dos últimos anos, seguro. Con Sí, Pedro o de- Martínez. O do tanteo por Eli Ndiaye tamén, que creo que Tamén. vai igualar a oferta ao Madrid. Sí. Están Efectivamente. picados. Sí, o de Pedro Martínez e Pradilla. Que vos parece o de Pedro Martínez? A ver, eu creo que é un tío que se lleve que é ambicioso, pero... A ver, é raro, foi raro, Os ¿no? tuits de Pedro Martínez fai uns anos e Sí, agora... sí, que é así medio, bueno, A ver, pero- independentista tal, pero bueno, Pero é o mellor entrenador español sen dúbida, Sí, sí, sen dúbida. sin del duda. ano. Eso desde luego. Xa é un entrenador que levou o xogo este do xogo rápido de moito un contra un, moito triple, que o levou ao máximo esplendor, por así decirlo, ata gañarlle a Olympiacos, os Olympiacos Panathinaikos na súa casa. É máis, Totalmente. o Valencia que ten 2 ligas, Como 2 ligas. que ten 2 ligas no palmarés. Ah, Sí, As creo que sí. ACBs. As dúas son con Pedro Martínez, unha ya ganou o Madrid e outro o Barcelona. Está todo Sí. Pues dito. mira, O sea, sí que é verdad que te metías cando anunciaron a Pedro, te metías nos comentarios en Twitter así, había moita rata e cosas así, pero bueno. O sea, Bueno, un tío que bueno, se pero lleve que eso ambicioso. Tamén houbo no de Sergi, Ya, hombre, claro. Pero, hombre, se lleve que ambicioso, eu creo Bueno, que un paso que tiña que bueno. dar, o sea, bueno, e siga vendo, Totalmente. Hai algún por aí. Non damos nombres, pero... No. E non falo de broganistas, igual cada ano No. menos, pero bueno, sigue habendo un poquinho aí de un que ten resentimento. que sí. facer un capeín. Un que ten que facer un capeín, ese é ese, Sí. o do capeín. Sí, un tal Pablo, ¿no? Pode ser. Pode ser. Pode ser. Bueno, e o outro que non está aquí, que por certo, ao final non pode meterse, me dixo que para a próxima sí que viña. Sí. Que é outro personaje tamén de cuidado, O que veo a primeira reunión do podcast. Bueno, e que queda? Algo máis que queredas comentar? A ver, igual Twitch, comentar claro. un poquinho os rivais así do obra, non? Mais de táboa baixa, os movementos e así. Vale, pois Porque, a sí, ver, diría que sí. Quitando o Barça, que ten un proxecto así máis limitado que outros anos, tampouco hai moito máis. O Sí, demais, é un mercado moi Juventud ou Manresa ou do Barça. sí. E ao final o culebrón así de Galviati, ao final creo que parece ser que queda. Tampouco hai moito máis que Sí, mirar. ficharon ahora un entrenador o Barça, non? Sí, a Sekulic, o que estaba con Doncic na selección, É verdade, é verdade. que non sei moi ben o bagaxe que ten de clubes, pero bueno.
Veremos. Eu só vos digo que tendes un compañeiro que vai vos a dicir que a mellor plantilla é a do Burgos. Sí, pode ser. Que teñen como objetivo gañar Eurocup, non? Escoitamos por aí. Totalmente. No, Vai no conseguir. dixo Euroliga. Dixo Euroliga. Sí, é verdad. Bueno, claro, para ganar si ganas a Eurocup vas a Euroliga, claro. Totalmente. De feito, este ano creo que gañou un equipo así francés humilde, renunciaron. Sí, Non porque lles daba pasta. É o normal, é inviable. Non teñen pasta e teñen un pabellón moi Claro. pequeno. Eso é inviable, eso para equipos pequenos. É como se o Cantabria, pois, gana Eurocup. Que recordos, Cantabria, que recordos. Ves, tiñamos que falar de Cantabria verdad. antes, e nos É verdad. olvidamos. Simos a botar de menos onde estábamos. Sí, no, é que quen me dera volver a Torre la Vega, En Vaya ACB. proxectazo, e bailar con Barrueta. Bueno, Bueno, Mira, E teño algo aquí, se máis? queredes, mirar os Sí, equipos. di. Os digo un pouquiño os momentos dos equipos galegos que houve. se veña, queredes. di Xian, dalle aí. Mira, o Breo, creo que só se foron Dragan Apic e Kurux. Despois Exacto. Vaya renovou Casimiro, renovaron Francis, Brankovic, Mabra, que foi outro culebrón así de dunhas horas, Aranitovic, Pero creo que- Andrich, Quintela e Saco. E despois fichaxes o Rashid Bolton, que é e Tevin Brown, que son creo que son os extras, non sei. Sí, son os bombazos do Breogán. Pois, bueno, Anderson García, que tamén creo que promete o rapaz. Bueno, cupos, que creo que para previa de BCL fan falta 5. Ficharon a Peris de Zamora, a Vicedo e a Casibabu. De primeira pega os 3. un saludo a Vicedo. Vicedo. No. E renovaron a Illich. Eu penso que o Breogán ten un equipazo, pero un equipazo. Totalmente. Ademais, un proxecto Non- xa feito. Eu non lle teño medo ao Breogán. Eu Nos medo temos- non, Nos temos pero Respeto, respeto sí, respetiño, tamén se digo. Nos temos a Quintela. Eso Aparte, xa- teñen un eso- segundo entrenador. Eso xa lle jode os do norte. Que teñamos a Quintela. Vaya Que momento teñen cando un Quintela asistente vaya ao o Breogán de pazo, entrenador. Totalmente. A Víctor. Eso, sí. Tamén. Ollo os pivots que formou, O Bo. Víctor. Víctor. Bueno, así Quen está dera que Brankovic volver ao tamén. Obradoiro. Así vai Brankovic. Sí. Bueno, e máis Ese era- equipos, Xian. Pois, a ver, despois vou dicir un pouco así rápido. La Coru, neno. Poleima. Coruña, depois miramos algo de Girona, e, bueno, os demais, así rápido. Mira, Coruña, aquí o teño. Carles Marco sigue, que estivo este ano de entrenador. Un saludo a Renovaron. Carles Marco. Efectivamente. Mi Outro. segundo Saludo. calvo favorito, mi segundo Calvo. calvo favorito después de FA, Venga. No. Pois nada, renovaron Pacheco Jorgensen, Joe, Jacobo, Didac Cuevas e Radončić. E o único que ao final que se anunciou hoxe que non continuaba foi Diop, que estaban aí na... Un saludo tamén para Diop. Sí. Un saludo. Un gran. Cariñoso. E incorporaron a Ulecas, a Berch e a Silins, e nada máis. Bueno, e a Sí, George Condit. Brandon... Como é Brandon? No, George Condit. Sí, George Condit. Brandon el... O puertorriqueño, creo que puertorriqueño, ¿no? Sí. Xogando Sabes os en Gran números Canaria. non están moi ben cando estivo, o sea, normaliños en Gran Canaria, En pero Gran creo que a xente Canaria- di que vou fichaxe. Non sei, Pois eu penso que non é bo fichaxe. eu polo que vin tampouco me parece que sexa para gastarte unha ficha extra, pero bueno, quen sabe. Xa se verá. Sí. Dentro de E pouco. Despois é pouquiño máis, o sea, Lleida non anunciou moito, Nada. bueno, sí que é verdade que vai Tasius para Andorra. Tampouco. Non se moveu moito. No, máis Lleida os non. de arriba. De momento, Eu sí, non. é o que decía, o mítico de que empezan os de Europa, e pois o xogador que Claro. baixan as Claro. E pretensións. despois os e va- outros a repesca. Vamos. Porque Sí. a Andorra que anunciou 3. A Robertson,
Robertson, Akinjo, Igudu, Mutic e Aquino. O 5. Despois, Zaragoza ten un proxecto que a ver se sabe ben a Gonzalo García de Vitoria, pero ten moi boa pinta. Non sei se playoff, pero top 10 Home, quizáis optan, sin dúbida. Brusino, Virutis, Holmesley, Holmesley. E Joderonos ao cupo, Guillén Vives. Ese era Sí. o cupo. Sí, e a Bloomberg, non? No, Bloomberg non sonaba para nós tamén. Sonara un pouquiño. Sí, mencionou algo. Foi quen foi? A Lorente ou Olga a Lorente, sí, periodista pode ser. Olga Lorente. Creo que mencionou que había interés do Obradoiro, pero Non. non. Pero ao final, a pasta, creo que en Zaragoza igual teñen o doble de presuposto. La pela es la pela. En Zaragoza, Efectivamente. cuidado. Sí. Para falar un poquinho de Moncho, que lle temos moito cariño, pois tampouco parece, o sea, incorporou a David Zenguesán, creo que é o máis así coñecido, despois a Whittaker, Pluta, Kunk e Isaac Vázquez, que é outra que eu gusta Ai, que moitísimo. sí. Sí, Es que en creo que vez se interesou de máis sobre o GAN en el que nós, pero eu creo Sí. que houbera sido un cupo. es que en vez de Faure, o millor apostar por Isaac. Eu creo que incluso- habría, O Galán, en vez de Galán, Isaac. eu creo que a relación entre os monchos aí fixo moito, porque creo que son Sí, Sí. foi, moi ben. es que Moncho Fernández foi segundo de Moncho López. Sí, Exactamente. eu creo que escoitei que é o padriño do fillo de Moncho López, o padriño do fillo de Moncho. A tanto non chego. Sí, escoitei, no. Escoitei por aí que o dixo Moncho, o sea, que deben ser, non sei se mellores amigos, pero E igual Tocanes algo tamén afectou son. aí. Algo afectou aí. E pouco máis, despois. Se queredes falar un poquinho do Burgos do noso Rafa. Rafael, Estou moi cansado de Sí, ver tamén, a Burgos verdad. no grupo. Falamos máis do porque Burgos que do Obra. Sí. O sea, ten que facer un grupo do Burgos, porque cansa moito xa. bueno, Que, chicos, por esta parte nada máis. A Despois o da Tuitgal, Galiza, non? Un pouquiño. Sí, a Twitter O Cup. gallego. Os organizadores, Pois a Tuitgal é un torneo que promete. Diego, sí, promete. básicamente, exacto. Vai ser na as Copa datas, Galicia. as datas cando é? Ca Copa Galicia, era, non? Sí, pero Todo vai ben? Non sabemos se facelo nas semifinales ou na final. Vai ser un día. Vai ser probablemente sea en Sar. Cuidado. Vai ser un 4x4 para ser un pouco orixinales, para que non sea un Sí. 3x3 ou un 5x5. Pois van a estar nós, Obradoiro, que somos 8, creo. Está o COP, que ten prácticamente o equipo pechado. O Coruña anda aí a cousa. E o Breogán tamén anda aí a cousa. A ver si para esas fechas hai equipos. A ver se finalmente en Sara, a ver se animan, joder, que non hai todos os días esa oportunidade de xogar nun pabellón así. E a parte a previa da Copa Galicia. Quen sabe, o mellor Este ano en Santiago. Que en Santiago, por certo. Claro. Sí. O mellor xogamos todos os anos esa Copa na Copa Galicia. Exactamente, Pues igual hai ojalá. sorpresas. Sería un puntazo. Xa porque se nos ocorreu E xa pola de fútbol, que dá moita envidia. Exacto. O que organizan Sí. ali está moi ben. A idea tivena eu fai un ano, non pasou nada, o sea, Sí. non houbo interés por parte do Ourense, do Coruña e do Breogán. Este ano dixo Mexán, pois a ver se o intentas este ano, é un pouco máis de interés aí. Sí. Desde que logo sí. sí. Pinta bonito isto. E xa Pinta están chulo. todos entendí ben, están todos os equipos xa feitos ou ainda non? No, están No. aí a medio formar algúns. Nós fijo que xa temos asignados os dorsales, as camisetas, por certo,
Vamos a estrenar as nosas de Obradouro. Ai, pois mira. Oh, perfecto. Ourense ten feito equipo, o sea, falta por anunciar nas redes sociales o equipo. O Coruña... Pero está feito. Sí, creo que sí. O sea, polo que me dixeron, sí. O Coruña, non sei. Animádevos, xente de creo Coruña que que escoitades, animádevos. Creo que son 3 personas, no Breogán de momento son 2. Son 2 periodistas. Non sei se decir quenes son ou non. Mellor non. Mirades. Bueno, como queiras. A ver, un é o de Non vale furar, Erosiño. Oh, Ese estuvera na Twitter Cup, do Twitter Cup de fútbol. Sí. E outro que tamén estuvo na Twitter Cup de fútbol, Antón Vieites. opa. E pa aí pa Breogán? Sí, por desgracia. Uf. Pero mira o Xereiro, é máis no Obradoiro que no Breogán e que no Leima. Sí. Xa ves. E despois non somos o equipo de Galicia, pero... Bueno, e algunha cousiña máis da Twitter Cup que queirades dicir? Pues que se animen os Xa de falta Coruña un e por Ourense. confirmar, pero todo apunta que vai ser nese finde da Copa Galicia. Vai Sí. ser fijo. Sí, Estamos pendientes de novidades. Pode haber sorpresas. totalmente. Ojo, sorpresas eso. boas, entendo. Home, Bo. sí, moi boas. Todo. O ideal sería facelo o mediodía ou da semifinal ou da final. O sorteo vai ser como da Copa Galicia. Si sale na Copa Galicia Obradoiro Coruña, pois na Tweetgal vai ser Obradoiro Coruña e Ourense Breogán. Eu vou a ser malo, pero eu creo que as bolas están máis que quentes. Eu creo que xa están definidos as bolas. Sí, seguramente. Obradoiro Breogán, obviamente. Efectivamente. E Totalmente. a nos vai nos tocar o Básquet Coruña, o sea, está moi claro. Probablemente. Que máis? Vamos a intentar que sea a campo completo. O sea, toda a pista. Exacto. 2 partes de 10 minutos e cun descanso millor de... Non sei, ainda hai que pensalo. Sí, Pero está mellor aí. Sí. Está ben. Sí. O Si principio... coñecedes a alguén do Breogán, dicídelle que veña a xogar, alguén que teña gorra ou así, sabes? Aparte... Logo xa queda. Aí non. Pero si ven ese, vai querer moita xente vir no noso equipo, Claro. Sí, sí. Vamos levar a zona norte a animar. É verdade, falando de animar, vai haber público? Sí. Sí. Claro, sí. Pero vai ir incluído no pack do abono da Copa Galicia ou non? No. Ou é gratis? O que pensamos é facer entrada cero. Que cada un aporte o que queira. E despois... Despois pa asociación, hai que deixalo Exacto. unha asociación X que se busque e recaudarlle fondos. E sí que está por incluso falar, dar un cheque despois, ao final. Nada máis. Nada máis? No. Bueno, pois eu creo que xa tratamos todo de agora, porque claro, de momento non podemos rajar moito porque non hai partido nin hai nada. No. Claro. Temos medio equipo sin facer. Bueno, de algún rajamos, de algún que está no grupo. De algún sí. De algún que está no grupo. Pero do grupo, non do Obradoiro. Non do club. Exacto. Hai que empezar ben, non vai a ser que nos boten para atrás o podcast. Que nos censuren despois e tal. Así que, bueno. Non sei, creo que po seguinte programa podo conseguir un invitado. Pois mira, Vale. apuntado queda. Tamén nos poden deixar en comentarios a xente quen quere que veña. Eso tamén. Sí. Tamén. A ver, eu teño algúns, xa falei con algúns de algúns equipos pas previas e teño
3 cerrados, Pero- así, 2, 3. Pero podemos traer algún para que comente o mercado dos seus equipos e eso. Pois sí, Exacto. O sea, tamén. en comentarios podedenos deixar xogadores, entrenadores, Exxogadores, Exacto. entrenadores. tuiteros. Obviamente, si De Moncho todo. está vendo esto, por favor, Invitadísimo. postúlate, Irene. Moncho, queremos. Espera, pero quedan excluídos algúns xogadores. Por exemplo, Eric Quintela. Ala, vai. Ala. Ese no. Comen que iba Ese todo. no. 1 hora e Sinto 20. Sergi. Sinto Sergi. Bueno, iso apoiarán certas personas. E os calvos, por exemplo, Félix Alonso e o Carles Marco tampouco vale que poñades en comentarios, Eso. Sobre todo Félix. Carles Marco ainda podemos invitalo, pero Félix non. Sí, pa vacilar un pouco. Pa preguntarlle que lle dixo a Sergi Quintela, por exemplo. Algo non moi bonito. Seguramente, Ou a Huskic, e que conte a súa... En Twitter. Sí, molaba. Sí. Bueno, mira, eu a Huxi, agora, vou non chamar así, que vai ser mellor, vou non botar de menos. Era un tío que, ainda que non nos dou partidos, dou a cara. Sí, sí, Pois sí. sí. E tanto que deu. Exactamente. Acórdame do pique con un Wojo contra os Estudiantes. Estivo ben. Sí, sí, bueno, eu non teño bons recordos dese pique. Meteume na cova, basicamente. Ostras, é verdad. Acabo de acordarme ahora. É verdad. Lotana, eu quero che desde aquí, un bico. A ver, Sí, aquí tamén. o que debe de facer o Lotana, unha vez que acaba o partido, busca en Twitter Lotana and Walkbo. O primeiro tweet que lle apareceu foi o meu, o de non sei como lle chamei, es que xa non me acordo. Pero sei que despois puxo un tweet, o sea, puxo unha captura dun tweet no que decía que o quería. Ah, sí. Falou Pecho 3 de esto, creo. Sí, algo sóname, algo sóname. Pouco Bueno, máis, non? pouco máis, Nada máis. de momento. Entonces, eu creo que xa, mira, case hora e media, eu creo que xa... Sí, perfecto. Sí. A ver se perfecto. chega algún aquí. Sí, pensábamos que iba... A que durar íbamos a hacer menos, pero ao final... menos. Totalmente. É verdad que hubo problemas técnicos que fixeron que non vai ser como... Sí, sí, sí. E que conste, Que prometemos que non vai volver a pasar. sin guión, todo isto fixemos Sin guión, prácticamente. Exactamente. Todo improvisación. Bueno, Bueno, pois nada, pois para o primeiro programa penso que chegou, non? Sí, eu penso ben. que tamén, chicos. Bueno, pois un placer e nos veremos xa a ver cando, eu diría nun mes. Eu creo que Sí, 3 estaría ben, semaniñas, non? a ver. Sí, Tres Antes da Copa Galicia semaniñas. A ver seguro, como Antes da Copa cando Vale. Galicia. empecen a previa de Villagarcía. Sí, De San Roque. unha semana. O sea, eu creo que cando acabemos cerremos plantilla eso para falar da Galicia tamén, como avance. tamén Eso. xa para Sí. empezar a rajarse definitivamente. Sí, e- porque Pois Diego, podemos dicir unha cousa. Creo que o primeiro amistoso que se vai xogar vai a ser fora. Así Sí. que non imos a poder ver. E logo, en Portugal pode ser. Fora de en aquí. España. Ah, vale, vale. Putada, pero bueno, Probablemente non o podamos ver. no, Nin en YouTube nin nada. Eu creo que non. no. Vaya por Dios. Bueno, Bueno, pois nada. Un placer e se non Igual, hai nada máis forza que obra. decir, É é forza obra. E Iso forza é. obra, exactamente, chicos. Eso sempre, forza obra, sempre. Así que E do nada, the fucking veña. rules. Do the fucking rules. Do Un the fucking saúdo rules. E boas tardes. Veña.